Un equipo de profesionais de enfermaría do Centro de Saúde da Ponte, acompañados por voluntarios da AEC, desprazáronse ata as piscinas municipais de Oira no marco da campaña de saúde comunitaria Os Martes ao Sol, co obxectivo de ofrecer á poboación consellos útiles para previr os efectos do exceso de calor, coincidindo coa activación das alertas amarela e laranxa en Galicia. Moi importante consellos que sabemos todos, empezando dende hidratarnos moito, beber moita auga, protexernos do sol, sobre todo nesa hora, nesa franxa horaria entre as 12 e as 5 da tarde, que é o momento no que máis radiación temos do sol, intentar protexernos con crema para protección solar, se podemos botala na casa antes de expoñernos ao sol, estar conscientes de que esa crema hai que repetila cada 2 horas aproximadamente ou se nos bañamos moito. E non estar nas horas de maior exposición, pois intentar estar á sombra, utilizar cores claros, tamén moi importante, evitar o exercicio físico nesas horas de maior exposición, sempre unha gorra, unhas gafiñas de sol. Esta campaña, liderada por persoal de enfermaría e residentes de enfermaría familiar e comunitaria, percorrerá durante os meses de verán diferentes espazos de baño da cidade. Dende o equipo de profesionais sanitarios faise un chamamento á prudencia e ao cuidado individual e colectivo nestas xornadas de risco.